Mira que vos chamou a atención este tipo de millo. É que moita xente me está preguntando que fago con el. O sea, porque é un millo moi bonito, que pasa que son unhas espigas moi pequeniñas. Cando me deron uns gransiños e o plantín, pensei que era ornamental, que era solo para facer cousas bonitas, porque realmente é millo. Antes de que estea duro, eu provino, cómese ben, sabe? Igual que o outro millo. E moita xente pregúntame que fago con el. Realmente eu planto por dous motivos. Unha porque me gusta moito, porque é moi bonito, e outra para lle dar de comer ás galiñas. Porque será millo. Desbullas igual que as outras espigas. O que pasa é que ten uns grans tan pequeniños que para min é maravilloso, porque como eu non teño moinho para moverlle os grans de millo ás miñas galiñas, e as miñas galiñas son moi finas que non comen o gran inteiro, este venlle genial. Mezclo yo con outros cereales e outras cousas e comemo as galiñas, o sea, é para comer as galiñas. Bueno, é para comer as galiñas e máis é un adorno nunha casa, o sea, me pareceme fermosísimo.